Ence insiste na súa aposta por continuar en Lourizán, á espera de coñecer a decisión do Tribunal Supremo sobre a nulidade da súa prórroga ata o 2073, a empresa xa adianta que, de serlles contraria, non desbotan recorrer ao Tribunal Europeo. Nuestra vía de trabajo es defender la concesión tal como está ahora. Se han admitido dos de los recursos de casación. El otro, evidentemente, la situación es un paso adelante. Y la situación es algo mejor y nos hace efectivamente ser ligeramente más optimistas, pero no olvidemos que al final esto es unha cuestión judicial. Do mantemento da factoría en Lourizán ata o 2073 depende o plan de investimentos presentado esta mañá pola empresa. Ence anunciou ata 395 millóns de euros para a fábrica pontevedresa, dirixidos, explican, a mellorar a súa eficiencia e reducir o impacto ambiental. Os primeiros 40 millóns investiríanse nos vindeiros 5 anos. 395 millóns de euros, como decía, permitidme que insista, para que Pontevedra continúe na vanguarda da tecnoloxía e na vanguarda do noso sector, tanto en eficiencia como en sostenibilidade e como nas mellores tecnoloxías disponibles, non? Casal non quixo entrar a valorar o debate social e político que existe sobre a continuidade de Ence. Si se amosou convencido de que non hai en Galicia unha localización alternativa a Lourizán para a factoría. Encargamos 2 estudios en su momento para buscar una ubicación alternativa en Galicia, ¿no? Y la conclusión es que no había ninguna ubicación posible para una fábrica como Ence Pontevedra, del tamaño de la biofábrica de Ence Pontevedra, ¿no? Y después, por otra parte, nadie nunca ha puesto sobre el terreno, o sobre el papel, o nadie ha indicado ningún sitio donde esto se pudiese hacer. En canto á posibilidade de adscribir os terreos que ocupa Pasteira ao Porto de Marín, o director territorial de Ence en Galicia recordou que a decisión final corresponde ao Goberno central.